Que tal? Boas noites de novo. Retomamos o repaso á actualidade, pero neste momento na cidade de Pontevedra e comarca que nos deixa este 8 de agosto. Comezamos en Pontevedra ás 10. O Goberno local vende a aprobar a modificación do regulamento de mercados no que atinxe o servizo de limpeza. O gasto por este concepto, que ata agora asumía o Concello, poderá ser derivado aos concesionarios dos postos. Con este cambio, nun dos artigos da norma, preténdese adaptar a normativa á nova configuración da Praza de Abastos, que converterá o primeiro andar nun espazo gastronómico. O proxecto de remodelación do mercado de abastos segue dando pasos despois do desbloqueo dos fondos FEDER concedidos á Estrategia de Desenvolvemento Urbano Sostible e Integral cos que se financiarán as obras. Nesta ocasión, o Concello vende modificar a normativa que o regula para poder afrontar o aumento de custo de limpeza que suporá a transformación do primeiro andar nun espazo dedicado á gastronomía. Este gasto extra, que se estima entre 250 e 300 euros mensuais, poderá ser trasladado aos concesionarios en caso de superar o orzamento previsto para a instalación. Esta decisión foi trasladada aos concesionarios actuais nunha reunión mantida ca Concelleira de Promoción Económica. Deixámolo en condicional para, sabedes que é un proxecto piloto, polo tanto, vamos a dar un tempo, pero sí que queríamos ter listo o regulamento para, en caso de que teñamos ou que os concesionarios teñan que asumir o custe da limpeza e da atención nas mesas, se poida facer. O corredor central do primeiro andar quedará liberado para a celebración de actividades alternativas como show cookings ou concertos. O resto do tempo será ocupado por mobiliario que facilite desfrutar dos postos. Esos espazos que agora están libres e disposición tras a reforma van a ser obxeto ou van a ser destinados para, primeiro, a realización de actividades alternativas, é dicir, de programación de actividades específicas no Concello, show cookings, concertos, recetarios, exposicións e conferencias de comida internacional, calquera actividade vinculada coa gastronomía e co lecer, pero tamén, cando non haxa esa programación, pois colocaremos mobiliario para que a xente poida sentarse, disfrutar dos postos do primeiro andar e tamén dos, do mercado en xeral, non? Dende o Concello agardan que o mercado de abastos este funcionando ca nova configuración e a pleno rendemento antes de finalizar o ano. As obras comezarán en setembro e terán un prazo de execución de 2 meses. Serán 24 os novos postos cos que contará. 15 deles terán extracción de fume, o que permitirá a elaboración de produto, favorecendo así as sinerxias ca planta de abaixo. Entendemos que deberíamos ter a Praza de Abastos funcionando a pleno rendemento a finais deste ano 2018. Co cal, pecharíamos unha etapa de dinamización de un equipamento municipal, unha etapa na que eu teño que dicir que pois foi complexa e xa vos lo expliquei moitas veces, pero que sí teño que dicir que finalmente pois estamos moi contentos co balance. Os pregos para a concesión dos postos, que está en fase de borrador, contemplan a posibilidade da autorización por 1 ano, con opción de prorrogala 3 anos máis. Desta maneira, os solicitantes poderán facer un testeo dos postos antes de aceptar a concesión. Temos un borrador elaborado. A nosa intención é traballalos durante este mes para, a mediados de setembro, podelos levar xa a unha xunta de goberno local, deixar un período para que a xente presente as súas solicitudes dun mes probablemente e uns 15 días para resolver as solicitudes. En canto aos horarios, estáse estudando a posibilidade de abrir postos de venda polas tardes, aínda que en algúns casos, como o do peixe, sería inviable. A Xunta Directiva da Asociación pola Defensa da Ría asistirá a unha reunión de traballo co director do Departamento de Asuntos Económicos do Gabinete de Presidencia do Goberno, expertos do seu equipo. Na reunión que terá lugar na Moncloa tratarase sobre a caducidade da concesión del NOSA a prórroga de 60 anos concedida a ENCE. Ante a imposibilidade de reunirse co presidente do Goberno, como tiñan solicitado dende a PDR, a asociación confirmou onte nun escrito remitido ao Gabinete da Presidencia o seu interese por manter unha reunión de traballo no Departamento
Departamento de Asuntos Económicos. Na xuntanza tratarase sobre a situación do actual expediente de caducidade del NOSA e sobre a necesidade de acometer pola vía administrativa a revisión do expediente de caducidade da concesión de ENCE, así como relativo á prórroga de 60 anos concedida polo goberno de Rajoy. Queda agora agardar a que se fixe a data para a reunión. A asociación solicitou que na medida do posible se faga coincidir coa entrevista solicitada coa ministra de Transición Ecolóxica. E cambiamos de terzo. Pontevedra prepárase para arrincar as festas da Peregrina. A noite pasada quedaron pechadas ao tráfico a Rúa Alameda e Raíña Victoria e esta mañá comezou a montaxe de atraccións e escenarios. Xa queda só desfrutar das moitas actividades coas que a boa vila se enche con motivo da súa Semana Grande. As atraccións e postos comezan a encher as rúas da cidade. Tamén se ultima a montaxe de escenarios que acollerán os concertos da Praza de España. Quedan por diante 10 días de actividade e citas para toda a familia que comezarán o venres coa apertura do recinto feiral ás 6 da tarde. O arrinque oficial será o sábado ás 12 do mediodía coa lectura do pregón dende a balconada do Pazo de Mugartegui. Compre lembrar que as restricións de tráfico se prolongarán ata o 22 de agosto. Dende a Policía Local aconsellan empregar os aparcamentos disuasorios e usar o tramo da P9 para cruzar da zona sur a norte. E unha das actividades coas que comezarán as festas será o Aquí Cántase. Esta actividade na que se invita aos pontevedreses e visitantes a interpretar temas tradicionais celebrarase o venres 10 de agosto a partir das 9 da noite en 4 prazas da cidade. Os pontevedreses darán a benvida ás festas da Peregrina cantando. A iniciativa Supercantos, baixo o lema de Aquí Cántase, encherá de cantos de taberna as prazas da Boa Vila. A actividade esta dos Supercantos, o Aquí Cántase, que é a gran quedada para cantar o venres antes de que empecen as festas, que xa é unha forma, xa as festas agora da Peregrina agora xa empezan o 10 de agosto, o venres anterior xa se convertiu nunha tradición, eso que só tuvo unha edición, esta é a segunda. A cantada colectiva arrincará ás 9 da noite na Praza da Ferrería. Trasladarase despois a Curros Enríquez ás 10 menos cuarto e o teatro principal ás 10:30 para rematar na Praza da Leña ás 11:15. Os traslados entre as prazas serán acompañados polo grupo de percusión A Treboada do Baixo Miño. Cantaránse en total 20 temas tradicionais que máis de 200 persoas levan ensaiando dende o mes de abril nos 3 locais habilitados no Corgullón, Campañó e Salcedo. Igual que na edición do ano pasado, moitísimas persoas foron a participar moi activamente durante estes ensaios que están dirixidos por Anxo Xesteira, que tamén vai dirixir a gran quedada para cantar do venres. Non pensedes que é unha cousa así que se improvisa, temos dirección para poder facer as voces correctamente. Durante eses 4 meses, bueno, pues todas estas persoas estiveron disfrutando da actividade, porque moitas delas, hai algunhas que incluso van aos 3 centros. Aínda que a Asociación Maravallada leva dirixindo estes ensaios dende hai 4 meses, aseguran que as pezas son recoñecidas por todos. Apostaría a que o 90% da población as cantou nalgunha ocasión da súa vida, ao mellor non as chegou a rematar, porque moitas veces as cancións sabes, empezas a cantala e tal, pero non te sabes a letra toda, non? Aseguran que non é preciso saber cantar e nin sequera haberá que lembrar a letra, xa que se repartirán un milleiro de exemplares cas cancións do repertorio. Non fai falta saber cantar, non fai falta nin sequera saber ben as letras, porque as reparten, e hai un montón de xente polo medio que foi os ensaios que tamén anima a continuar e que se pasa extraordinariamente ben, dende nenos pequenos hasta persoas moi maiores, cantando de praza en praza. Isto non é un concerto noso, isto é unha participación de todos. Nós estamos aí para guiar un pouquiño o que sería a actividade, pero nós o que queremos é que participe a xente con nós, non? Os folletos cas letras incluirán ademais un número para participar no sorteo dunha cea nun restaurante da cidade. Con esta iniciativa preténdese que os pontevedreses e visitantes se convertan en participantes activos das festas. Agárdase que participen, como na edición anterior, máis de 1000 persoas. Agosto é o mes vacacional por excelencia e moitos son os que aproveitan os días de descanso e bo tempo para viaxar e desconectar da rutina diaria. Aínda así, os pontevedreses parecen preferir outras datas para ir fora e desfrutan na casa do clima e das festas da zona.
Aínda que agosto segue a ser o mesmo que a maioría descansa e aproveita para viaxar, en Pontevedra parece que se opta máis por desfrutar das bondades estivais locais. En Pontevedra, por exemplo, é máis típico o mes de julio, o mes de agosto, como son as festas aquí da Peregrina, sempre prefiren quedarse aquí en Pontevedra. E despois, como hai moito funcionario aquí na cidade, suelen coller as vacacións en setembro e en outubro. Pero sempre hai quen se decide a facer unha escapada, e parece que neste eido tamén nos estamos a esquecer da crise. Vai subindo, notase que hai un pouquiño de melloría porque a xente animase, aumentamos bastante o número de viaxeiros este verán. E nos destinos, non buscan tanto destino económico, sino que intentan viaxar un pouquiño máis a distancias máis longas. En canto aos destinos, séguense a preferir os clásicos. Sigue demandándose as Canarias, iso, vamos, o filón daqui de España, e a Riviera Maya, Punta Cana, o Caribe tira moito, Cuba. Empezan a aparecer novos destinos tamén, a xente animase un pouquiño a coñecer outros países. Pero, bueno, son bastante de costumes, non son de arriesgar moito. E en canto á organización da Axenda, seguimos en adiantar moito as previsións estivais. Normalmente o que é a venta anticipada suele presentarse o produto en febreiro, marzo, pero bueno, non son moi de venta anticipada aquí en Pontevedra. Suelen esperar hasta maio, junio, non sei se polas vacacións dos rapaces ou por organizar as festas. Uns que se van de vacacións, outros que nos visitan e tamén están aqueles que non poden coller ningún día de descanso. Nas rúas de Pontevedra topamos moi diferentes maneiras de afrontar o verán. Sí, estou de vacacións. Pa semana. Eu levo 15 anos sin vacacións. Os autónomos somos así. Te coges 2 ou 3 días, pero vacaciones non. Pois non teño vacacións previstas porque estou cubrindo unha baixa, entón me parece a min que este verán non me toca vacacións. No, estoy trabajando. Ten previsto? Sí, el día 20. Hai unhas poucas. Estou, faltame 5 días, he volto a traballar, pero polo menos disfrutamos, sí. Aproveitaremos polas Rías Baixas e iso. Que estamos de vacaciones e non hemos venido para el norte. Son de Pontevedra, estou visitando a miña familia, sí. Estamos unha semana aquí. Todos los veranos pasamos por aquí un mesecito. Estivemos facendo un viaxe por Islandia, por o norte, e logo a ver a familia. E agora xa disfrutando aquí da playa e da cidade e da nosa terra. La temperatura ideal, huir del calor y la ciudad está preciosa. Gastronomía y fiestas que empiezan ya mismo y nada más. Y playitas si nos deja el tiempo. Ahora vienen lo que son las fiestas y demás. Y bueno, también llevamos poco tiempo abierto, o sea, llevamos como 8 meses y no sabemos todavía por dónde anda. Nos toca trabajar todo lo que es agosto, vamos. En septiembre cogeremos algo de vacaciones. Vacaciones no tocan ahora aún. Esta cosa jodida, me parece a mí. Hai moito traballo, moito calor, sabes? Hai que aproveitar... Que non queda outra. Pero o mellor despois de agosto? Malo será, en septiembre, pues, supongo que sí. A Garda Civil vende a abrir unha investigación tras localizar unha caixa de cartón con 5 artefactos pirotécnicos abandonada no peirao de Conbarro, en Poio. Os axentes sospeitan que poderían empregarse para espantar os arroaces durante os labores de pesca. Dende o corpo recordan que o uso dos explosivos nestes labores está tipificado como delicto no Código Penal. A Xunta de Goberno do Concello de Pontevedra vende dar luz verde ás subvencións ás asociacións de nais e pais que desenvolven accións no eido educativo. Son as correspondentes ao curso 2017-2018 e destínanse sobre todo a colectivos de educación infantil e primaria. Adxudicaránse máis de 24.500 euros a unha vintena de asociacións. Nada máis por hoxe, chegamos ao remate deste informativo. Mañá voltamos con máis novas. Ata entón, se o desexan, poden continuar consultando a información nas nosas redes sociais ou na nosa páxina web canalriasbaixas.com. Pasen vostedes unha boa noite. Adeus.